Aprobada definitivamente a Axencia Tributaria de Galicia. Vamos así a cumplir o compromiso da legislatura e iniciar por primeira vez en 30 anos de autonomía unha Axencia Tributaria de Galicia propia que inicia a súa actividade en xaneiro do ano 2013. Galicia convértese así nunha comunidade que ten a súa propia administración tributaria. Temos avanzado bastante no que vai da legislatura para detectar o fraude fiscal e, de feito, neste ano 11 detectamos 225 millóns de presunto fraude fiscal, un 28,5% máis que no ano 2009. Estamos, en consecuencia, poñendo todos os instrumentos na próxima legislatura para loitar contra o fraude fiscal, para gastar menos na xestión tributaria e para manter os ingresos da comunidade autónoma sin subir impostos.